Ola a todos e a todas. Antes de comezar coa charla, vamos facer, a modo de presentación, unha pequena entrevista ao noso convidado Francisco Alonso Toucido, para coñecer un poquinho mellor. El é arqueólogo e dirixe as excavacións do xacemento de Proemios, que despois visitaremos e que é o xeito de estudo non sombra proxectar. Antes de nada, benvido a Illas Río Cabe. Para comenzar, gostaríamos saber de onde é, onde vive e onde naceu. Bueno, pues muchas gracias primeiro pola benvida, saludos a todas e a todos. Eu son de Marín, aguadiño de Pontevedra, son das Rías, pero non vivo ali, vivo en Santiago de Compostela. O que pasa que a vida de arqueólogo é unha vida que moverse moitísimo, entón a veces sempre digo que vivo na estrada, porque un día te toca aquí en Monforte, onte, por exemplo, estaba nun xacemento en Extremadura e hai 2 semanas estaba en Italia, por exemplo, non? O sea que vivimos polo mundo adiante. Vostede, como xa dixemos, é arqueólogo de profesión. Poderíanos dicir en que consiste o traballo dun arqueólogo? Pois o traballo do arqueólogo é moi variado e difícil de definir concretamente. Digamos que a grandes rasgos o arqueólogo que fai é estudar o pasado, pero a través da materialidade, dos restos materiais que se atopan. Poden estar enterrados ou poden estar en superficie, podemos estudar tamén edificios que están hoxe en día perfectamente conservados, así, sempre a través dos materiais intentamos aprender do pasado. Cando lle empezou a gustar a arqueoloxía? Cando tiña nosa edade, 14 ou 15 anos, máis ou menos? Pois sí, eu xa de pequeniño xa sabía que me quería dedicar a temas de arqueoloxía ou de historia. Sempre tiven esa vocación, porque, bueno, sempre fui unha persona moi curiosa e bueno, xa sabendo iso, pois pude ir enfocando un poquinho todos os pasos na miña carreira de estudos para chegar hoxe aquí. E que pensaba estudar ou traballar no futuro? Pois mira, eu, cando era novo, antes de entrar na universidade, quería estudar isto. O que pasa que é unha profesión moi complicada. É unha profesión que tens que moverte moito, que a veces os salarios non son os ideais, as condicións de vida non son as ideais que nos gustarían a todos. Entón, eu, por exemplo, cometín un pequeno erro, non? Aprendín deso, empecé a facer outra carreira, que era económicas, porque pensaba que podría ter mellores condicións de vida e demais, pero bueno, igual nesa carreira podía ter mellores condicións de vida, pero iba a ser máis infeliz porque non me iba a estar dedicando ao que eu quería. Entón fixen un aniño de económicas e despois, como non estaba nada contento nesa carreira, paseime xa a historia en Santiago de Compostela. Que estudos se necesita para ser arqueólogo e onde... Poden ser varias as carreiras que permitan ser arqueólogo. Hoxe en día hai unha carreira de arqueoloxía, pero non está en Galicia, está en Andalucía, Cataluña, Madrid, pero tamén a carreira de historia permite ser arqueólogo. Entón, en Galicia, alguén que quera ser arqueólogo pode ir a Ourense a estudar historia, xeografía, historia de arte, pode ir a Santiago a estudar historia, e despois están os máster. Eu fixen o máster de arqueoloxía en Santiago tamén, en Compostela, e despois, se unha persoa se quere seguir especializando, pois podería facer un doutorado. Eu fixen o meu doutorado tamén en Santiago de Compostela. Como sabe un arqueólogo que nun lugar concreto hai un xacemento? Pois as técnicas son moi diferentes e moi diversas. Hoxe en día temos un poquinho máis complicado. En Galicia, nos anos 80, era máis doado, porque digamos que a sociedade tradicional tiña moita vinculación co monte. E entón, as propias lendas, a propia toponimia, os nomes dos sitios, te iban dicindo se ali había algo. Por exemplo, todo o que se chame Penedo dos Mouros, Eira dos Mouros, etc., aí sabes que vai haber algo, porque os mouros son seres míticos que están relacionados co patrimonio arqueolóxico. Pero eso foise perdendo pouco a pouco. Hoxe en día temos outras técnicas, vamos a ver a que empregamos en Proendos, que foi moi tecnolóxica, un xeorrada, despois vemos o que é un xeorrada. Pero, bueno, por exemplo, a simple vista, se o xacemento é un xacemento moi monumental, pois podemos ver para un monte e saber se hai un castro ou non, se o monte está máis ou menos limpo. Se pode ir tamén cunha avioneta, que son os voos que fai o Instituto Xeográfico Nacional, e vai mandando un láser ao terreo, e a través dos pulsos que se reciben dese láser, se pode ver como é o 3D dese terreo e así saber se hai estruturas enterradas ou non. E despois tamén a nivel superficial, vamos camiñando por un campo, si vamos, claro, hai que saber, non? Hai que ter experiencia e formación. Vamos atopando restos de cerámica e sabemos que enterrado pois pode haber un xacemento. Pero bueno, hai moitas outras máis técnicas que darían para unha clase inteira. E como foi despois para facer as excavacións?
Como, perdón? Para facer as excavacións como foi despois. Pois, para facer as excavacións, o primeiro que temos que facer é un plan, un proxecto, definir moi ben o que queremos facer. Hai que ter en conta que toda a excavación arqueolóxica é unha destrucción. Nós, cando estamos excavando, estamos eliminando o que nos está dando información, porque estamos eliminando as diferentes capas de terra, que despois veremos no secamento en Proendos, e entón temos que ser moi meticulosos. Entón, primeiro un plan, queremos facer isto, queremos excavar nesta zona, por que o queremos facer, e despois o que vamos facendo é un equipo de arqueólogos excavando, a veces a man, a veces tamén con maquinaria, quitando as diferentes capas da terra. E cada capa de terra é un momento, unha datación, un momento cronolóxico, un ano, unha hora, un mes. Entón, eso o vamos quitando pouquinho a pouco. Bueno, pouquinho a pouco a veces temos a imaxen dos arqueólogos sempre con pincel e un paletín e que excavamos lento. Eu a verdade que a maioría das excavacións que facemos son a pico e pala e son excavacións bastante duras, non? Entón, esas capas que vamos quitando teñen restos do pasado, cerámica sobre todo, e as vamos ordenando en función da capa que sale. Despois estudamos as cerámicas e sabemos máis ou menos o momento cronolóxico ao que nos estamos referindo, é dicir, a que época da historia se corresponde esa capa que retiramos. Unha dúbida que temos é como se dan os restos arqueolóxicos atopados. Por exemplo, en Proendos, como se sabe que son romanos? Bueno, pois hai tamén varias técnicas. Sabemos que son romanos porque, vamos, digamos que os romanos facían, era unha sociedade moi parecida a nos. Hoxe en día, pois, collemos un móvil dos anos 90 e sabemos que ese móvil é dos 90. Collemos o famoso Nokia este antigo e, bueno, sabemos que se fai nun determinado momento, nos anos 2000 e demais, non? Pois para o Imperio Romano pasa exactamente o mesmo, pero non cos móviles, senón coa cerámica. Entón, sabemos que un determinado tipo de cerámica pois se fai, por exemplo, entre o ano 14 e o 80 despois de Cristo, como algunha que vos ensinarei agora no PowerPoint. Entón, con iso, xa vamos acotando as diferentes épocas do xacemento. Pero claro, falar de romano é algo moi grande, porque os romanos chegan a Galaequia pois en torno ao século I a.C., pero digamos que todo o que podemos considerar imperio, cultura romana, vamos a falarlo así, chega ata despois os século VI, VII despois de Cristo, non? Entón, digamos que é un período moi grande, son moitos séculos. Non é o mesmo a cerámica que se fai no 1, que a que se fai no 2, no 3, no 4, e despois tamén temos moita sorte cando topamos moedas, como as que veremos aquí en Proendos, e a moeda tamén ven co seu ano de cando se acuña esa moeda, cando se fabrica, e entón tamén nos dá moita información. Eso é o método tipolóxico, digamos, máis clásico. Despois tamén temos datacións absolutas. Podemos coller un fragmentinho de carbón, mandar a un laboratorio, e o laboratorio nos di exactamente de cando ese carbón. Eso tamén o fixemos en Proendos. Vostede creou ou traballa na empresa como arqueólogo que é a que realizou os traballos no xacemento de Proendos? Como que si son o que creou ou traballa? Sí. Eu creei a empresa Tempos Arqueólogos no ano 2020 con outro socio, o meu socio é Mario César Vilas, pero bueno, eu xa viña tamén de ter outra empresa que tiña sede en Vigo antes, que se chamaba Estela Arqueoloxía e Patrimonio. Poderíanos explicar algo sobre esta empresa, desde cando funciona e que traballo realiza? Bueno, pois ter unha empresa de arqueoloxía, a verdade que tampouco é cousa doada. Nos o que facemos é todo o que este relacionado co patrimonio cultural, facémoslo nós, non só excavacións arqueolóxicas. Sí que é certo que somos de formación arqueólogos, entón, pois poñamos un exemplo aquí próximo, Monforte. Cando se rehabilita unha casa no Casco Vello, hai que facer un estudo arqueolóxico. Ese estudo arqueolóxico pode ser unha sondaxe, é dicir, definir os cadrados e excavar ali e ver que restos hai. Para que se fai? Para que os restos que poda haber non se vexan afectados polas obras, non? Entón, iso é un exemplo do noso traballo. Pero outro exemplo, pois por aquí pola Ribeira Sacra tamén levamos rutas de senderismo, sinalizamos rutas de senderismo para que a xente vaya a coñecer o seu patrimonio, a natureza, as guiamos tamén, facemos estudos históricos, pois imaginemos unha familia, por exemplo aquí a familia do Pazo de Tor, que quere saber todo o seu pasado, non? Pois facemos tamén eses estudos, facemos panes explicativos do patrimonio que hai nunha zona. Entón, pois, para visitar unha iglesia románica, pois, facemos o panel que explica esa iglesia. Bueno, un pouquiño de todo. A vida dun arqueólogo non é para nada aburrida e hai que saber un pouquiño de todo. Podería explicarnos como é un día de traballo de Francisco no seu fillo? Bueno, pois o día de traballo de Francisco a veces non se sabe nin onde empeza nin onde acaba, non?
Por exemplo, vos poño o caso de onte, e de onte e hoxe. Onte eu estaba a primeira hora en Almaraz é un pouco de Extremadura, e ali están facendo unha implantación dunha planta fotovoltaica, de enerxía fotovoltaica. Entón, estivemos vendo as excavacións que se están facendo ali e vendo como se poden levar a, bueno, que se necesita para meter ali personal e poder excavar esa planta. Pola tarde nos fomos a outro pobo de Extremadura que é Malpartida de Cáceres, e ali están facendo unha estrada. E nesa estrada se vai afectar a varios yacementos arqueolóxicos. Entón tamén fomos ali a ver como podemos facer as excavacións. Despois pola tarde me viñen para aquí, pero non daba chegado a tempo a Monforte, entón tive que parar un poquinho antes en Quiroga, dormín en Quiroga, e hoxe pola mañán estou con vos, e pola tarde teño que ir a Lugo a unhas charlas sobre cerámica nunha exposición que fixemos en Lugo, que vos recomendo tamén visitar, de cerámica tradicional. Ali está o centro de Bundibós, non sei se puxedes unha vez a Bundibós en Sober, pero é un núcleo de cerámica tradicional. Fixemos unha exposición dos 4 últimos centros produtores de cerámica que hai na provincia de Lugo, e está no vello cárcere de Lugo e a podedes visitar. Entón, vedes que unha vez son temas de excavación, outras veces é temas de divulgación, como isto de estar aquí, e, bueno, cada día é un pouco unha odisea. Gostalle o que fai? Sí, moitísimo, senón non aguantaría psicolóxicamente isto. O nivel de traballo e de moverse e de estar un día nun sitio e noutro é tan grande que se non me gustara e non me pasara tan ben, non podería aguantar. O que máis me gusta é aprender constantemente e despois coñecer sempre sitios novos, persoas novas. Bueno, digamos que estás en contacto con mil realidades diferentes, que é moi bonito. Pois eu seguiría elixindo esta profesión? Eu sí, totalmente. Eu tamén teño que recoñecer que son unha persona que foi afortunada. É dicir, bueno, afortunada e tamén porque eu traballei, non? Pero teño a sorte de poder dedicarme a isto constantemente, de poder vivir delo. Teño moitos outros compañeiros e amigos que, bueno, que traballan máis esporádicamente, que igual teñen un mes ou dous de traballo ano, e digamos que aí é moito máis difícil que igual escolleran esta profesión se puderan volver a pensar, non? Pero no meu caso, a verdade é que sí. E xa, para finalizar, se a min ou algún dos meus compañeros ou compañeiras nos gustase a arqueoloxía e ser arqueólogo, que consellos nos daría? O primeiro, se tedes horta, que sachedes ben na horta e que vexades que eso vos gusta, porque hai moita xente que empeza a estudar arqueoloxía, acaba a carreira, acaba o máster, vai a súa primeira excavación arqueolóxica, colle un sacho e di, isto non é pa min. Entón, o primeiro é o traballo físico e o traballo duro. Hai que ser consciente de se está preparado para iso. Despois, ser sempre moi curioso. Ao final, un arqueólogo non deixa de ser unha persona moi curiosa que, en vez de estar preguntándolle a xente ou fisgando por aí hoxe en día, está fisgando no pasado. Entón, hai que ter esas ganas sempre de aprender e de facerse moitas preguntas e de ser crítico coa realidade. Non creernos nunca nada coa prensa ou co que pasa hoxe en día. Ter sempre unha perspectiva crítica. E despois hai que ter capacidade de sacrificio. A verdade é que hai que ter ganas de traballar, é unha vida moi dura, pero se se escolle, volcarse, ser consciente deso e volcarse con elo, e deso seguro que dá resultados. Moitas gracias por a súa atención. Gracias a vos, un placer.